coñecelo derradeiro cavaqueiro. As mans deste home son as mans dun home auténtico. Un que pasou a vida dándolle forma ao barro dentro dunha profesión en perigo de extinción. Ele é Pepe. Vainos amosar como este oficio de facer tella segue vivo no Baixo Miño. Comezamos por unhas réplicas do modelo de tella máis antigo que Pepe conserva. Foi deseñado polos romanos. Eu está localizada, que a localicei en Orense. Isto dice Serafín Pacheco Álvarez. Hoxe na asociación só hai 5 redeiras en activo. Mar é unha das máis veteranas. Se non hai redes, non hai peixe. Nosotros o que facemos é unilo ás cordas. Que peixe queiran pescar ten que ir máis ao fondo. Isto xa trae kilómetros. Imos voar ben alto grazas a Manuel. Ímonos meter de cheo no mundo do aeromodelismo. Temos o motor, batería, receptor da radio. Os aleróns, que son estas partes móviles, son os que se encargan de faer o movimento do avión de alabear hacia un lado ou hacia outro. Temos o estabilizador, que é o que se encarga de que o avión suba e baixe. E o timón, que fai girar o avión na mão izquierda, arriba ou abaixo. Ese piloto novo é Vicente. Está a practicar cun sistema do que non gozaban os pilotos doutras épocas.